Buenos días a todos. O xoves pasado tivemos a xornada de portas abertas na que recibimos as familias dos nenos e nenas dos coles adscritos. Como sabemos que moitos non pudestes acudir, simplemente colgamos este vídeo para que teñades un pouco de información. Máis que nada, a visita foi para que nos coñeceran os rapaces e rapazas a nós, os profesores, para que coñeceran un pouco as nosas instalacións. Con vos, cas familias, teremos unha reunión máis exhaustiva, explicándovos máis o funcionamento do centro, o día da presentación de cara do curso que ven, alá polo mes de setembro. Para aqueles que non puidestes vir, bueno, extensible a todos os nenos, se a situación da pandemia o permite, no mes de xuño temos pensado crear outra ou facer outra xornada, que sexa unha excursión dos coles aquí ao noso centro, que sirva de visita, que vexan o funcionamento real, mentre os nosos alumnos están en clase, no recreo, bueno, para que vexan un pouco o funcionamento real do centro. Entón, se a situación ali polo mes de xuño ou finales de maio o permite, faremos esa actividade para que os nenos coñezan mellor o centro. Ese día, pois, explicámoslle un pouco que actividades tiñamos no centro, todas as actividades complementarias extraescolares que se estaban organizando, que pouco a pouco están comezando outra vez, e volveremos a explicarlles cando veñan. Despois enseñámoslle un pouco cales eran as instalacións, onde estarían as súas aulas, onde farían os recreos. Actualmente, no período no que estamos en praza de reserva dos centros adscritos, que finaliza 8 de febreiro. É un anexo que me imagino que xa os coles, os vosos profes de sexto de primaria e de cuarto de eso xa volo diro, simplemente cubrilo, entregalo ali e xa non lo fan chegar a nós. Posteriormente, cando se abra o prazo de matrícula, xa vos avisaremos a través dos vosos coles e do instituto de como nos vamos a matricular. Será a través da nosa página web online, xa non tedes que vir aquí a entregar a nada, pero bueno, xa vos indicaremos instruccións a través dos vosos centros de referencia deste curso. Nada máis pola nosa parte, eso, lembrarvos que cas familias teremos unha reunión no mes de setembro. Emplazamos os nenos e nenas a vir aquí no mes de maio ou xuño, dependendo de como este a situación da pandemia, a que conozcan un pouco mellor o noso funcionamento. Moitas gracias aos que viñestes á reunión e espero que este vídeo vos sirva para aclarar un pouco as dúbidas os que non puidestes vir. De todos os xeitos, estamos aquí a vosa disposición para que nos chamedes cando que irades, por se tedes que solucionar algunha dúbida. Pola nosa parte, pois, nada máis.